Derrota consecutiva do Obradoiro, unha derrota das que doen porque diante estaba o Guipúscoa, un rival da súa liga, e porque os de Moncho Fernández botaron por terra unha diferenza de 15 puntos no terceiro cuarto. Así despediu a afección o Obradoiro. E así encontramos logo os xogadores no vestiario. Todos queremos que cuanto antes se acabe esta racha, pero solo podemos hacer nosotros, trabajando, creyendo e sobre todo como en equipo. O partido arrancou coa baixa de Zomas, hospitalizado por unha gastroenterite, e coa titularidade e as triplas de Corbacho. Máis rápido Guipúscoa axustou a súa defensa e tomou o mando. Así foi ata a falta de 2:45 para chegar ao descanso. Aí unha decisión arbitral acendeu a Moncho e a bancada, e o Obradoiro entrou en estado de efervescencia. Esqueceu o sistema, se lanzouse a correr e a tirar. Parcial de 13-2 e 12 arriba no intermedio. A diferenza chegou a alcanzar os 15 no terceiro cuarto, pero en 4 minutos de inspiración, Guipúscoa conseguiu enxugala. Aí estivo a clave, porque o que quedou foi igualdade. E un cara a cruz final no último minuto, no que Van Laque conseguiu anotar, e no que Obradoiro dispuxo de 6 segundos para gañar. Corbacho fallou a tripla e pechou a sétima derrota consecutiva. Por acumulación, polo xeito, unha derrota desas que doen.